Hola camiñantes, aquí estamos pegado. Este é unha apisonadora antigua, ten un montón de anos. Todavía hoxe as hai, pero xa máis tecnológicas. Efectivamente, con algún sistema de amortiguación. Hoxe estamos en este concello chamado Ribas de Sil. E vamos a coñecer este concello no que nos depara un día tan fermoso e caluroso en un día especial como hoxe. Vamos ao camiño, vide comigo a camiñar. Hoxe toca camiñar un poquinho. Se xa é fermoso camiñar, imaginadevos camiñar con unhas vistas tan impresionantes, podendo fijarnos en estes pequenos detalles, pequen ou gran detalle, outra vez, ese río Sil, con estes paisaxes, estas montañas, implóranos a seguir camiñando. E como vamos a seguir camiñando? Vamos a seguir camiñando a este lugar chamado Torbeo. Vide, seguimos. Bueno, pois isto, como vos prometía, estas son as imediacións de Torbeo, chamase Torbeo. E como non, isto majestuosamente chamase os canós do río Sil, que están en Lugo. Estes canós do río Sil, a verdad, son un pouquinho espectacular. Bueno, non vou meter a pata todo, que aí tamén ten Orense. Pero bueno, deste lado estamos de Lugo. E bueno, vamos a coñecer tamén o que se chama o Mirador da Cubela. Fijadevos que vistas máis paradisíacas. Bueno, pois veréis, aquí chega a despedida do programa de hoxe. Eu vou facer un pouco máis tensa a despedida que do común, porque é curioso, aunque nos sube moitísimo a luz e nos están dando esos disgustos cada día, que nos sube un pouco máis a luz, estes postes, sen os postes non teríamos luz. Entón, vamos perdonar os postes, pero fijadevos que vista máis paradisíaca, outra vez máis, así como se fora algo especial que só colleita isto, que é a Cubela. Ese pobliño que vemos aí abaixo é a Cubela, se chama. Este é precioso, como digo sempre, pois vémonos no outro camiño, pero eu, como diga sempre, sin pena ni gloria, pero neste caso con gloria.